de arriba todo lanzado, tipo película, abrindo xa a porta ao mesmo tempo que paraba. O sea, foi unha cousa que foi baixarse do coche, romper o cristal de atrás do meu coche, romper o cristal de diante do meu coche e baixarme o bate na cabeza, que aí te desasina. Teño 11 grapas na cabeza, estuve ingresado ayer hasta as 5 da tarde, casi me costa a vida intentar axudar a unha muller que estaba tendo problemas, estaba tendo medo de denunciar a unha persona que lle estaba realizando malos tratos. Eu dirijo ás instalacións da empresa e esas dúas persoas están esperando por min para pegarme. Sí, correcto, porque eu empuxalle a un máis a outro, un deles tropezou cunha chapa que hai ali no suelo, debido que meteu o pé no furado, e o outro chaval sacaron de encima e mandando contra o portal. E por iso teñen lesións, claro que teñen lesións, porque os dous caíron ao empuxalle eu para atrás. Os feitos que acaban de escoitar en dúas versións moi diferentes aconteceron ás portas desta empresa pequena de Miño. O home que presuntamente agrediu outros dous é un traballador da empresa e a maiores exparella da súa xefa. Canto a agresión da que lles imos falar, ela asegura que só se defendeu cando quixo acudir ao seu posto de traballo. A outra parte, os dous homes que aparecen nas imaxes coas peores lesións, que acudiu ao lugar moi violento e os comezou a agredir cun bate de béisbol sen mediar palabra. Venres 27 de febreiro, boas tardes e benvidos ao Galicia Noticias. Alguén guinda pedras aos coches dende un paso elevado da estrada entre o Carballiño e Leiro. Vexan. Este é un dos vehículos afectados e as imaxes non deixan lugar a dúbidas sobre o risco que supón este acto vandálico para a integridade ou mesmo a vida das persoas. As forzas de seguridade rexistraron varias denuncias nas últimas semanas por este motivo. Feridos de momento non houbo. Escoiten o relato dunha das vítimas que quere permanecer no anonimato. Lastros, non, como adoquíns polo carril. Entón intentei esquivalos, evitalos, decelerando, e cando pensei que xa os pasara, escoitei algún golpe que me daba nos baixos do coche tamén. Cando pensei que xa librara, pois sentí un estrondo enorme e era, claro, a pedrada no cristal. Se hoxe pasean pola zona do Naval, en Oleiros, ollo porque houbo un derrubamento dun muro de contención. Os últimos temporais provocaron un desprendemento de terras e este causou a caída do muro, construído nos anos 80. A consecuencia diso, a virarrúa que dá acceso á praia está parcialmente cortada para a seguridade dos viandantes. Tienen aí un buen muro de cemento, está todo roto. O sea que fue yo creo, de estas borrascas, de estas avisos rojos o naranjas. Fue muy fuerte el temporal estos días, de olas y de viento, y bueno, pero por suerte nadie estaba justo pasando, ¿no? Caminando ni nada. Atención á seguinte historia. Un paciente dado de alta no Hospital de Lugo négase a abandonar o centro. Buscaronlle diversas solucións habitacionais fora do hospital, pero rexeitounas todas. E aí segue, 3 semanas despois, nun cuarto individual e seguindo o réxime de manutención e medicación do centro. A dirección do ULA xa levou o caso ao xulgado. E as traballadoras sociales entrevistanse con ele, ofertanlle unha serie de recursos sociais para facilitar a súa salida. Ningún dos que se lle ofertou, pois o aceptou o paciente. Entón, nos atomamos unha situación dun paciente que xa non ten motivo clínico polo que permanecer ingresado e que se nega a abandonar o centro hospitalario. Está ocupando unha cama, pois, lógicamente, necesaria para pacientes que teñen procesos agudos e que requiren hospitalización. E agotados os nosos recursos, tivemos que poñelo en conocemento do xulgado para que ele determine se hai algunha medida que se poda adoitar con este caso en concreto. Vitoria xudicial dunha comunidade de veciños de Santiago contra un piso do seu edificio onde se exercía a prostitución. O dono da vivenda negaba que nel se levara a cabo esa actividade, pero os veciños afectados presentaron numerosas probas. Din que estaban fartos de presenciar disputas e conflictos entre os clientes e de vivir con problemas continuos de inseguridade. Este tipo de situacións que son equiparables tamén aos narcopisos, o que provocan é a cantidade de xente estrana que anda subindo e baixando do edificio, os custes tamén e as molestias, e sobre todo a inseguridade que provoca, o que fixo que a cabo de ano e pico, casi 2 anos de convivir con esta situación, tomaran esta medida. En Rianxo, as forzas da orde andan tras a pista dun ladrón reincidente.
Esta que van ver é a súa imaxe difundida pola policía local para alertar os negocios e a veciñanza da súa presenza. Trátase dun varón duns 40 anos que é o presunto autor de numerosos furtos na zona. Algunhas testemunhas apuntan tamén que podería ser un dos tripulantes do barco afundido no Grove con 11.000 litros de gasóleo, cando se dirixía supostamente a repostar un narco submarino en mar aberto. Un home de 43 anos que levaba uns días entrando a establecimientos, principalmente supermercados. En algúns dos casos foi identificada mediante as cámaras de seguridade dos establecimientos comerciales, noutros incluso, despois de sernos alertados, pudo ser interceptado fora xa do establecemento, unha vez que saleu do establecemento. Un paciente do Hospital Lucus Augusti, que lle deron a alta clínica hai 3 semanas, segue vivindo nun cuarto do Hospital Lucense. Ante a súa negativa a irse, o Sergas puxo o caso en coñecemento das autoridades xudiciais. A pesar de que recibiu a alta clínica hai 3 semanas, un paciente do ULA permanece nun cuarto do hospital. Mentre se nega a aceptar a alta administrativa e as distintas opcións que lle ofrecen os traballadores sociais, no centro hospitalario seguenlle dando as comidas e a medicación, aínda que xa non recibe visitas médicas. Nese caso, pois o que se fai é contactar co Servicio de Traballo Social e as traballadoras sociales, entrevistanse con ele, ofertanlle unha serie de recursos sociais para facilitar a súa salida. Ningún dos que se lle ofertou, pois o aceptou o paciente. Entón, nos atopamos unha situación dun paciente que xa non ten motivo clínico polo que permanecer ingresado e que se nega a abandonar o centro hospitalario. Está ocupando unha cama, pois, lógicamente, necesaria para pacientes que teñen procesos agudos e que requiren hospitalización. Ante a negativa do paciente a abandonar o cuarto do hospital e a aceptar as alternativas que lle ofrecen, dende o Sergas puxos este caso, que cualifican de excepcional, en coñecemento da Xustiza. Agora serán as autoridades judiciais as que determinen as medidas oportunas. Terá que valorar, lóxicamente, pois a capacidade cognitiva do paciente para tomar decisións, ao mellor, en algún caso, pois hai que incapacitalo porque non está en condicións, e despois poderá determinar pois que ingrese, non pode determinar que ingrese en algún centro en concreto ou simplemente que ten que estar de alta hospitalaria, pero algo ten que facer, evidentemente, e así o fan. Podría lanzalo, incluso cunha medida cautelar, se fora necesario, pola urgencia ou pola incluso a necesidade de dispoñer desa habitación que podría causar un perjuicio grave para a salud pública e evaluar efectivamente se excede do dereito tamén constitucional de saúde que todos temos. Entonces, se efectivamente non ten ningún tipo de patología, está comprobado, non existe tampouco patología psiquiátrica que pois aconselle o ingreso involuntario nun centro psiquiátrico, pois a Justicia terá que tomar as medidas oportunas para o lanzamento e desaloxo desta persona, incluso pola forza. Mentres o xulgado non tome unha decisión, algo que aínda pode levar un tempo, o paciente seguirá dispoñendo dun cuarto no Hospital Lucense. Hoxe tivemos acceso a unhas imaxes exclusivas dos mergulladores da Garda Civil inspeccionando o nuevo Santa Irene, afundido en augas do Grove. O pesqueiro saíu de madrugada ao mar en pleno temporal e acabou naufragando. Os 3 tripulantes que ían na embarcación lograron poñerse a salvo nunha batea. A sorpresa chegou cando se descubriu que a embarcación transportaba 11.000 litros de gasóleo. Os investigadores queren que tiña unha misión, axudarlle a repostar a un narco submarino en mar aberto. Pois precisamente un dos tripulantes desa embarcación podería ser o ladrón que anda a buscar estes días a policía en Rianxo. Así o aseguran algúns veciños dese concello, aínda que non existe unha confirmación oficial. Os axentes distribuíron de xeito preventivo a imaxe do presunto asaltante. Trátase dun home duns 40 anos investigado por varios furtos na zona. Nos últimos días producíronse en Rianxo varios furtos en supermercados e outro tipo de establecementos. Nun deles, as cámaras de seguridade lograron captar a imaxe dunha persoa que actúa a cara descuberta e que realizou un pequeno furto no negocio. Trátase dun varón de 43 anos de idade e que conta con antecedentes por delitos similares. Sí, é unha persona conocida, nalgúns dos casos foi identificada mediante as cámaras de seguridade dos establecementos comerciales, noutros incluso, despois de sernos alertados, pudo ser interceptado fora xa do establecemento, unha vez que saleu do establecemento.
Así que a Policía Local de Rianxo está a difundir nas súas redes sociais esta imaxe co rostro pixelado para previr os comerciantes en caso de que detecten a súa presenza. O que intentamos ca difusión desa fotografía, que, bueno, aínda que está pixelada, sí que pode aportar información aos comerciantes e máis á veciñanza, porque esta persona, na maioría dos furtos, por non dicir en todos, levaba unha vestimenta casi igual que a que figura na fotografía que aportamos nas publicacións das redes sociais. Este home xa foi detido en varias ocasións por delitos leves de furto. Desde a Policía Local sospeitan que os produtos poderían estar destinados á súa venda, así que lanzan unha advertencia. Temos sospeitas de que incluso os produtos que estaba furtando que podía estar destinados a venderllos a outras personas, polo que tamén alertamos a veciñanza de que se hai unha sospeita de que ese produto pode ser dun orixe ilícito, pois a persona que o comprara tamén estaría incurrindo nun presunto delito de receptación. A Policía Local está realizando actuacións preventivas e incrementando a presenza policial na rúa. A máis dase a circunstancia que algúns veciños sinalan este home como un dos tripulantes da embarcación que esta semana se afundiu en augas do Grove, aínda que a policía non confirma este extremo. Houbo un falecido nas estradas galegas nas últimas horas, un peón atropelado a tarde pasada no polígono do Tambre en Santiago. O sinistro ocorreu na vía Edison e ata o lugar acudiron os bombeiros, efectivos de protección civil e axentes da Policía Local, pero finalmente o persoal sanitario desplazado á zona só puido certificar o falecemento. O home non cruzaba por un lugar habilitado para iso. Casi me costa a vida intentar axudar a unha muller que estaba tendo problemas, estaba tendo medo de denunciar a unha persona que lle estaba realizando malos tratos. O xuízo contra un profesor de Lugo acusado de agredir sexualmente varias alumnas celebrarase os vindeiros 16 e 17 de marzo. As menores denunciaron nunha carta que o home lles fixera tocamentos. Foi unha profesora a que deu a voz de alarma. O acusado foi arrestado e estivo un tempo en prisión preventiva. Meses despois, o caso deu un xiro e a xuíza ordenou a saída do profesor do centro penitenciario. Con todo, actualmente non pode exercer como mestre. A Fiscalía pide para el 5 anos e medio de prisión, as acusacións particulares solicitan 30. En Santiago, unha comunidade de veciños da Rúa Concepción Arenal logrou unha resolución xudicial favorable pro peche dun piso onde se exercía prostitución. A sentenza podería establecer un precedente legal para a clausura de narcopisos e outros negocios ilícitos na capital. Tras anos convivindo nun piso no que se exercía prostitución, veciños da Rúa Concepción Arenal de Santiago lograron unha resolución xudicial favorable para o seu peche. O caso remontase ao ano 2023, cando o colectivo veciñal presentou unha demanda reclamando a clausura do inmoble e o cese da actividade ilícita alegando que supuña un risco para a súa seguridade. Este tipo de situacións que son equiparables tamén aos narcopisos, ¿no? O que provocan é a cantidade de xente estrana que anda subindo e baixando do edificio, os custes tamén e as molestias, e sobre todo en seguridade que provoca, ¿no? O que fixo que a cabo de ano e pico, casi 2 anos de convivir con esta situación, tomaran esta medida. A través do informe dun detective, os veciños deixaron constancia dos frecuentes conflitos provocados polos clientes, unha situación que, sumada a un posterior altercado entre a parella que dirixía o piso, levou ao xuíz a aprobar unha medida cautelar para o peche da propiedade. Dende entón, as partes acadaron un acordo mediante o cal a clausura do piso pasa a ser definitiva e o seu propietario asume os máis de 9.000 euros investidos polos veciños para levar adiante a causa. O desencadenante foi un pouco que unha pelexa entre os que levaban o piso, ¿no? Entre o home e a muller que levaban o piso, e iso foi o que desencadenou a presencia tamén da policía por violencia de xénero, e a partir de aí xa os veciños xa se fartaron e tomaron a iniciativa de ir por esta vía, ¿no? Da Lei de División Horizontal. É precisamente a través desa lei que outras comunidades de veciños do centro de Santiago poderían atopar unha vía para acabar con negocios ilícitos instalados nos seus edificios. No caso dos propietarios, as sancións contemplan a perda do dereito ao uso da vivenda por ata 3 anos. Transcurriu a través da Lei de División
horizontal, o artigo 7.2 da Lei de División Horizontal, que faculta aos comunidades de propietarios, tamén aos propietarios, a actuar contra, como decía, contra aqueles pisos ou locais que alteren a convivencia. Tamén hai dúas comunidades de propietarios na rúa Alfredo Brañas e Santiago de Chile que tamén están estudiando ir contra os narcopisos que están en estos inmobles por esta vía. A fin de informar a posibles afectados, a letrada encargada do recente caso e a Asociación Veciñal Raigame celebrarán unha charla explicativa da lei o vindeiro 5 de marzo. En Miño, a agresión dun home a outros dous no recinto da empresa onde traballaba agocha detrás un problema de violencia de xénero, un suposto acoso continuado do agresor a quen foi a súa parella e a quen era ata esta semana a súa xefa, a propietaria da empresa. A orde de afastamento impídelle seguir traballando ali. Preséntase como vítima dunha trampa. Saltou a alarma e había un coche rojo que non sabía de quen era. Un coche que non conocía de nada. Dirígome ás instalacións da empresa e esas dúas persoas están esperando por min para pegarme. Apóiase nas imaxes das cámaras de seguridade da empresa na que traballa, el como encargado e a súa exparella como xefa, a propietaria, e xustifica a lea por desavinzas laborais. Tempo atrás, é certo que lle dixen que eu quería coller o mando todo da empresa, que ela tiñese que apartar, e foi onde empezaron os líos. De feito, ese mismo día, pola tarde, mandoñe un mensaje. Quero as miñas vacacións, e así que veña de vacacións, quero restringir o contrato. Está convulsionando. Pero hai outras imaxes máis duras, demasiado duras para ensinar da agresión cun obxeto contundente, segundo confirma a Garda Civil. La persona que ha sido agredida tiene un traumatismo grave en la cabeza sangrante y está convulsionando. Botouse primeiro contra Fran, puidolle custar a vida. Foi unha cousa que foi baixarse do coche, romper o cristal de atrás do meu coche, romper o cristal de diante do meu coche e baixarme o bate na cabeza. Teño 11 grapas na cabeza, non me dou tempo nin de poñer o brazo en posición de protección, min case me mata. Co mesmo bate arremeteu contra o outro home que tamén acompañara a xefa. Querían apartar o coche que supostamente Sergio deixara trancado para impedir a saída dos camións. A máis grande parte das vareadas levou na sela maiores, tirou aí no suelo, encima miña para protegerme. Estaba con ela para mover eso. Non lle dixemos nada, nin tiñamos intención de facerlle nada. Detiveron in situ por un delito de lesións e tamén por violencia de xénero. Aí va a levar por diante, sí. Aí va a levar por diante. O que fixo non é de razonamento, nin é de pensamento dunha persona normal. Unha persona que ten xenio é agresiva, bastante agresiva. E sempre anda con bates nos coches. Segundo contan, o acoso ven de lonxe. Hai audios que arrepían, pero ela nunca quixera denunciar. Fran quería mediar. Viñen nada máis simplemente para collela e levála ao cuartel da Guardia Civil, facelo incluso entrar un pouco en razón. Olha, non é normal que lle fajas o que lle fixeche na casa, nin o que lle estás facendo ahora mesmo trancándole o coche aí. Sei que lle houbera costado a vida ese día estar sola. Nin sequera agora quere falar públicamente. Ten medo. O seu suposto agresor saiu do xulgado cunha orde de afastamento que lle impide seguir traballando na empresa, pero fan vida a demasiados poucos quilómetros. As forzas de seguridade registraron varias denuncias nas últimas semanas de condutores que recibiron o impacto de pedras nos seus coches lanzadas dende unha ponte próxima ao Carballiño. Os danos acostuman ser cuantiosos, pero por sorte polo de agora non houbo feridos. Trátase dunha estrada con moita afluencia de tráfico que comunica Ribadavia co Carballiño. Foi contra a media tarde cando esta condutora se dirixía de volta á súa casa pola estrada OU 504. E ao pasar por o lugar onde se produciu todo, pois vin que había moitos lastros, non, como adoquíns polo carril. Entón intentei esquivalos, evitalos, decelerando, e cando pensei que xa os pasara, escoitei algún golpe que me daba nos baixos do coche tamén. Cando pensei que xa librara, pois sentí un estrondo enorme e era, claro, a pedrada no cristal. As pedras que ocupaban prácticamente todo o carril guindáronas dende esta ponte situada por riba da estrada que comunica Ribadavia co Carballiño. Conta que foi un milagre que non pasara dun susto. O parar, outros condutores advertirona de que non era a primeira afectada nos últimos días, algo que saben ben nos talleres da vila. Din que os danos nos vehículos son cuantiosos. Danos importantes porque, afectados sobre todo no parabrisas,
en algún caso diante do condutor e outros na zona do acompañante. Pero, bueno, son pedras grandes que poden ocasionar en calquer momento unha desgracia. Hai algún que por abaixo estuvo dañado, bueno, ten varios daños, outros na carrocería, nas portas, capós e aletas. As denuncias comezaron hai alrededor de 2 semanas, con todo resulta difícil polo de agora dar cos responsables destes feitos pola falta de testemuñas ou cámaras na zona. Está claro que é un tema que é peligroso, que pode ocasionar un accidente grave. Os condutores veñen circulando, claro, se estiro impacto, pois asustan, claro, algún pode ver, pero se non se colle a nadie, se non hai ningún testigo, pois é moi complicado. Aseguran que non é a primeira vez que pasa algo similar. Hai 2 anos, nunha zona próxima, outros coches recibiron tamén o impacto de pedras dende unha pasarela sobre a estrada. Contan desta vez dar cos culpables canto antes. En Oleiros, os temporais dos últimos días provocaron importantes desprendementos de terra na zona do Naval, preto do Castelo de Santa Cruz, Reyes. Sí, as intensas chuvias e a forte ondada dos últimos días destruíron parte do muro de contención que construíra o Concello hai xa 39 anos e produciron tamén, como dis, un importante desprendemento de terra que afectou unha superficie duns 500 metros cadrados. Agora, para garantir a seguridade de xeito provisional, valaron con estas barreiras de protección esta zona porque aínda segue habendo risco de derrubamento. Así quedou esta zona de Naval na parroquia oleirense de Santa Cruz tras o derrubamento de parte do muro de contención e o desprendemento de terra. Tienen aí un buen muro de cemento, está todo roto. O sea que fue de estas, yo creo, de estas borrascas, de estas avisos rojos o naranjas. Fue muy fuerte el temporal estos días, de olas y de viento y bueno, pero por suerte nadie estaba justo pasándolo. No fue en un momento del temporal, fue después, o sea que digamos que el temporal igual, el agua le pegó y después a los días pues fue cuando cayó todo, ¿no? Para impedir o paso por esta zona e dar conta do risco que hai, provisionalmente colocaron estas barreiras de protección. Es que llega hasta la acera esta o lo que sea esto, llega hasta ahí y esta ya tiene una grietita que puede caer, claro. Porén, a veciñanza pide que se tomen outras medidas para evitar calquera incidente. Tendrán que cambiar pues la barra que hay de madera, traerla un poquito más para aquí o levantar alguna especie de muro o algo por el estilo. Claro, porque va comiendo por debajo y no sabemos el desprendimiento que es lo que puede ocasionar. Esperemos que hagan una contención o algo para prevenir esto, ¿no? Pero va a ser complicado porque ya le digo que tiene un muro separado de hormigón importante y yo no sé, como no hagan otro muro ahí abajo para que no siga dando el mar y caiga todo. Que si no puede seguir viniendo hacia aquí y llegar a la carretera seguramente. Unha estrada que dá acceso a esta praia. La bajada de aquel lado, por aquí no, porque esto sería lo que es el paseo, que por eso también es muy peligroso, pero bueno, para la bajada a la playa entiendo que no, porque no lo han cerrado, o sea, ahí no hay peligro ninguno. Desde o Concello de Oleiros reclaman a Costas unha reparación urxente neste noiro. No caso de non actuar con axilidade, o goberno local acometería a obra e reclamaríalle despois os gastos ao Estado porque, segundo di, non é competencia municipal. Esta visitante inesperada leva varios días aparecendo no peirao de Malpica e facendo das súas. Trátase dunha londra que se deixou ver pola lonxa da localidade, especialmente ás noites e a primeira hora da mañá. De seguida coñecemos máis dela no Galicia Noticias. Baiona celebra esta fin de semana a Festa da Arribada. A cita cumpre xa 30 anos e as actividades comezaron esta mañá. Andrea, contanos. Vemos que xa hai algo de ambiente por aí pola vila. Sí, efectivamente, xa comeza a haber ambiente aquí en Baiona, unha vila que durante toda esta fin de semana retrocede ao século XV, cando a carabela Pinta chegou ao porto da vila, tras o descubrimento de América. Como estades agora mesmo vendo en directo, os postos gastronómicos van ser os protagonistas durante toda esta fin de semana aquí no Casco Vello, que xa está ataviado para esta ocasión especial. Tamén os mercados de artesanía e todas as recreacións
teatrais desta época. Xa vedes aquí que é complicado camiñar polo casco histórico pola cantidade de xente que hai, polo tanto, toda esta fin de semana vai haber unha intensa programación nesta festa declarada de interese turístico internacional que este ano celebra a súa 30ª edición. En Baiona ultiman os preparativos. Ata o domingo nesta vila viaxarán ao medievo para conmemorar a chegada da carabela pinta coa nova da descuberta de América. Indispensable é ataviarse para a ocasión. Mais os últimos días que a xente sempre se acorda ao final, estamos agotadísimos. Os que son os de mesoneira, os de señorío, con moito jollerío, los de marqueses, os que queirades, o sea, temos moito donde elexir. Llegamos anoche y tenemos que buscar algo porque, bueno, pues en estas fiestas hay que vestirse, todo el pueblo se viste. Aparte ataviada, pois eso, que te integras máis da festa, non? E veñen todos os anos, incluso deixan os traxes do verán encargados xa pa o ano, así veñen tranquilos, dicen nada, xa está arregladiño. Comerciantes e artesáns chegados de diferentes recunchos instalan tamén os seus postos nunhas rúas convertidas nun gran mercado medieval. A tope que ya empezamos esta tarde, entonces estamos acabando de montar. Que todo el pueblo se involucra. Luego es así como la primera feria del invierno y a mí me gusta mucho. Hay mucho ambiente. Nada, hace muchos años ya, creo que son 14 años que venimos aquí al mercado de la Ribada, a hacer el vidrio soplado delante de la gente, a mostrarle lo que mi familia, todos hacemos, mis hijos, mi mujer, todos. Parece que o tempo acompañará dende esta tarde e a ocupación hoteleira é alta. Agárdanse milleiros de visitantes e hai un plan de seguridade e mobilidade deseñado para a ocasión. Nosotros venimos desde Granada con Santa Fe, que es uno de los pueblos hermanados con Bayona. Creo que el pueblo se vuelca muchísimo y vamos, yo estoy encantada. Me parece que lo viven muchísimo y que hay que hacer este tipo de cosas para que la gente lo conozca y para que la gente lo viva. A gripe aviaria impedirá este ano a exhibición de cetrería, porén non faltarán outros clásicos, a música, a gastronomía, os pasarrúas, as competicións de esgrima e as recreacións históricas serán algunhas das actividades desta Ribada. Tamén están de celebración en Silleda. A Bonoloto deixou onte un premio millonario, algo máis de 2 millóns de euros. Un dos dous acertantes da combinación gañadora selou o seu boleto na administración número 1. O afortunado ou afortunada aínda non deu sinais. Gustavo, xerente da administración número 1 de Silleda, recibiu a nova onte a noite a través dunha coñecida. Esta mañá agardaba como auga de maio a chegada da cartelería procedente da Delegación Territorial de Loterías do Estado en Vigo e poder lucir no escaparate o maior premio individual que repartiron na historia da administración, algo máis de 2 millóns de euros do sorteo da Bonoloto de onte. Hubo dos boletos en España, un sellado aquí en Silleda e outro foi polo canal de loterías. Unha alegría, non cabe duda que dar un premio desta entidade importante para unha administración pequena como Silleda. Non é o primeiro nin en volumen de cartos, por 2 millóns é o premio máis grande individual. Nos temos dado xa varios segundo de Navidad, que repartimos daquela xa fai 20 anos máis ou menos, fora de 900.000 euros, temos premios semanales de lotería. Ao longo da mañá chegáronse clientes para verificar os seus boletos, pero ningún era o afortunado millonario. Iso sí, todos manifestaron a satisfacción de que o premio tocara en Silleda. Facía falta, pero non foi. Pero contento porque tocara aquí en Silleda. Sempre que te por un vecino, sempre podes tomar un café a un amigo, sempre que repartes algo, pois é un honor, que toca, además se é conocido, ainda mellor. Claro, contento por todo que tocaran aquí, a máis a persona que lle tocaron. Andas caqueado. Mellor que me tocaran a min, pero... Non o sabe, pero ainda que o soubera, Gustavo está obrigado a manter o anonimato do afortunado. Iso sí, prefere que os cartos queden en Silleda. É complicado sabelo, máis sabendo que é un boleto sellado semanal, entonces aquí temos o martes e o día da lonxa en Silleda, na Semana Verde, e pode ser alguén de paso. Home, eu firmaría porque fora de Silleda. Sempre mellor que queden os cartos aquí que non vayan para fora. O sorteo da Bonoloto de onte tamén deixou un belisco de 38.000 euros en Santa Cruz de Ribadulla, no concello de Vedra. Podar as árbores é unha tarefa que se realiza todos os anos, pero facelo ben require tamén dos seus coñecementos. O mesmo que enxertar, hai diversas técnicas e hai que coñecelas para que sexa un éxito. En Ribadeo, na Mariña de Lugo, a Escola Pedro Murias de Formación Agroforestal ven de impartir un curso sobre estes traballos. O curso desenvolvese en 3 días e desde o primeiro momento os asistentes teñen oportunidade de practicar o aprendido.
A primeira parte, nada, 20 minutos de teoría, dasí uns apuntes para que leven para casa e depois é práctica. Aquí temos onde podar e estuveron como con Santiago Ramos, que é o enxeñeiro que nos ven, bueno, un crack, non? Como se suele dicir neste tema, e acudimos a él sempre, e a xente marcha encantada porque é moi didáctico e enseña o que é o básico para poder facelo ben, porque podar é moi fácil, podar ben xa ten máis complicación, non? Ao podar un frutal, o que se pretende é mellorar a súa produción. No conocer realmente cuáles son las estructuras, cuáles son las yemas de flor, cuáles son las yemas de madera, ese es el gran problema que tiene la gente y por eso es al final un poco lo que vienen a aprender y qué tipo o cuánta fruta podrían llegar a dejar en una planta. Tú si dejas mucha fruta, lo que vas a conseguir es que las frutas sean muy pequeñas. Marisol, unha das asistentes, ten claro o que se busca. Porque o que queremos é moita fruta, pero moitas veces o interesante é, pois eso, mazás grandes e non 5 mazás pequeniñas, que a hora da verdad, pois as pequeniñas, pois non, o único que fan é meterlle peso á planta e estarlle aí comendo e tal, pero as mazás ao final non son moi boas. Como a ela, outros asistentes ao curso teñen coñecementos de poda. Non tiñamos moita idea, ou por lo menos, de como facer a poda e todo eso, entonces estamos aprendendo bastante. Aprendín a distinguir as ramas, a saber por onde teño que cortar e como facer a forma do árbol. Xa coñezo un pouco desto, pero vexo que podo aprender dun enxeñeiro, podo aprender cousas que eu non coñecía, para non cometer eses errores que cometía e que agora non volveré a cometer. No curso tamén se aborda como levar a cabo os enxertos e a técnica que máis convén a cada árbore. O Valmiñor contará cun servizo de taxis comarcal, o primeiro de Galicia. Así, os taxistas de Gondomar, Nigrán e Baiona compartirán tarifas e licenzas para que poidan operar nos 3 concellos e prestar un mellor servizo a toda a veciñanza. A vida cotiá no Valmiñor non entende de límites municipais. Por iso, os taxis dos concellos de Gondomar, Nigrán e Baiona formarán o primeiro servizo comarcal de Galicia. O beneficio que nos dá é que poder ir a Baiona, por exemplo, Baiona, Gondomar, e se hai xente nas paradas de outro concello, que non teñan que estar a esperar polos propios compañeiros do ayuntamiento, ¿no? Poder recollelos e leválos onde necesiten, e viceversa, os compañeiros contrarios igual. A toda agora, os taxistas só podían recoller pasaxeiros no seu concello, e xurdían problemas, sobre todo en momentos de alta demanda. Prestar un servicio mejor a la comunidad, en este caso, porque hay muchas veces en las que estamos todos repartidos y falta algún coche por algún lado porque fue uno de Baiona a Gondomar o alguno de Gondomar a Nigrán y la parada queda desatendida. Pero si hay alguno que no está en su parada, sino que viene alguna de estas, puede coger aquí al cliente y no queda nadie desatendido, que es la idea. É unha normativa de transportes que só te permite cargar no teu concello, levar a diferentes concellos, pero non traer. En cada municipio aplicábanse unhas tarifas que agora pasarán a ser comuns. Así hai menos lío, porque senón a xente é que se pon que uns cobran dunha maneira, outros doutra, entón as tarifas todas iguales, me parece que van a por ahora todo igual. E vamos ca luz verde todos, e ben. A Mancomunidade de Concellos do Valmiñor será encargada de xestionar o servizo. Me parece muy buena, porque aquí no tienes un taxi un sábado por la tarde, ni un domingo de tarde, ni un día que estás de noche mal. Sí, especialmente no verán unas festas, efectivamente, sí, entón parece unha maioría, non sabía, pero parece unha boa maioría, verdade? A mí parece unha moi boa idea, porque, por exemplo, concellos como de Baiona, por exemplo, no verán hai moita máis afluencia que en Gondomar, é unha maneira de repartir o traballo en determinadas épocas do ano. O Valmiñor contará con 54 licenzas de taxi para atender máis de 45.000 habitantes nos 3 concellos. Na lonxa de Malpica levan varios días recibindo a visita dunha alondra. O espécime presenta unha ferida na cabeza, polo que os traballadores están tratando de recollela para trasladala a un centro de recuperación da fauna onde lle poidan tratar a lesión. Unha visitante inesperada leva varios días aparecendo no peirao de Malpica. Trátase desta alondra que se deixou ver pola lonxa da localidade, especialmente ás noites e a primeira hora da mañá. Leva visitándonos na lonxa uns cantos días, xa é habitual, sempre a vemos así cara aos tempos de inverno, sempre aparece, e a verdade é que se deixa ver máis ben polo porto, non sempre arrepiñando, pois os restos que hai e demais. A pesar de que se deixou alimentar por algúns dos clientes e traballadores da lonxa, aqueles que a viron contan que normalmente foxe das persoas,
Con todo, aos poucos días do primeiro avistamento apareceu cunha ferida na cabeza e dende entón volveuse máis receptiva ao contacto humano. Sorprendeu-nos que esta semana, pois parece ser que está un golpiño na cabeza, estaba un pouquiño máis receptiva a xente e nada, tiramos de sempre, os compradores e os mariñeiros pois sempre tiraron un xureliño, unha boga ou demais, e parece que estaba máis receptiva. O que nos trasladaron os expertos foi que seguramente está débil e por iso busca alimento tan fácil ahora mismo. Polo momento non se sabe que lle causou a lesión. O obxectivo é recollela o antes posible para trasladala a un centro de recuperación da fauna onde poida ser tratada. Outra incógnita é se se trata da primeira visita do espécime, pois non é a primeira vez que unha alondra aparece na lonxa de Malpica durante o inverno. Falamos co Centro de Recuperación de Fauna e Animais e a ver si somos capaces de collela e veñen por ela para tratala. A nos parecenos a mesma polo tamaño e demais, pero bueno, é habitual que haxa moitos animais, tanto londras como corvos mariños. O ano pasado tamén detectamos un corvo mariño aquí nas escaleras da lonxa, tamén falamos co Centro de Recuperación de Fauna e, bueno, sempre estamos colaborando tanto co CEMA, dicir, os mariñeiros sempre teñen avistamentos e demais, estamos en plena colaboración cas autoridades. Independentemente de ser a mesma doutros anos, foi recibida coa mesma expectación pola xente de Malpica, tanta que algún mesmo lle deixou algún resto de peixe entre as rocas. Así rematamos este Galicia Noticias de venres. Sigan con nós, que xa está aquí Marta de Arriba co Telexornal. Moitas grazas, como sempre, pola compaña e feliz fin de semana.